menos o aninovo en Vilagarcía, porque aquí non só se toman as uvas ás 12 da noite, senón tamén ás 12 do mediodía. E ollo, porque con badaladas incluídas e con dous presentadores de excepción, o actor Carlos Blanco e a nosa Erea. Ya estás preparada? Sí, estoy preparada para tomar las 12, como dice Carlos, una por mes. Dicen que nada de quitar carabuñas, nin piel. Nin piel, no. A uva ten que ser así, si no, non sabe. Aí hai un señor de gafas que me sona. ¡Feliz año! ¡Feliz año! ¡Viva las campanas de Villa García! ¡Viva la pantalla la María! Pues a noite volvo a tomalas, pero estas son as principales. Estas son as importantes. Estas son as importantes. Xa empezamos de mañán a noite, se chegamos ben, se non, pues xa está. Onde están as uvas? Bueno, la verdad que me cayeron, pero bueno, tengo unas cuantas, por lo menos. Non dará mala suerte comer menos? No, no pasa nada. Non está tragante? No, non quero, A modiño? No, non quero. Despois temos que cenar e bailar. ¡Viva a hora galega, dille! Y ahora la manguera. En Vilagarcía sempre se pode ter moi adiantados, que empezades o ano antes co Ardemais. Hai moitos anos, Ai, Dios mío, os cuartos, veña, vamos que imos comer as uvas, preparado todo el mundo. Eu tamén as vou comer, venga, aí, espera que ainda foron os cuartos. Ai, unha, dúas, traga ben. Non te atragantes. Viste o ambiente que hai, está cheo. Ambientado todo un éxito como as últimas edicións. Esperaba de hoxe tanta xente. Pois mira, axudou o sol, axudou o tempo. Pero como me ves así de guapo, Dios mío? Vamos a ver, é que non sabía onde polo árbol de Navidad Antonio saco de paseo. ¡Feliz 2026! Vaiche dar suerte o 2026. Espero. Este outfit que me traedes, por qué? ¡Es por las burbujas! No, de Freixenet no, de Mariño. Agora ven un grupo de referencia que se chama Somoza Trío, que ademais a festa aquí dura xa ata as 12 da noite. Carai, non para a festa logo. Eu por casa non vou pasar. Hay que empezar o ano bailando. Que é o máis especial que ten esta celebración? Vila García. Adiós, eu quedo con elas, Eu non quero traballar máis. Quédate. Chin chin polo ano 2026.